Son xa as 9 menos 17 minutos. En apenas 2-3 minutos isto debería de comezar. Acaban de saltarse aos protagonistas o terreo de xogo as dúas formacións titulares. Aí teñen o Aston Villa co seu capitán, o Internacional Southgate a cabeza. No outro lado o Celta tamén con Rafael Vergés oficiando os labores de capitanía. Os dous equipos que van formar xunto ao trío arbitral fronte á tribuna, e tal e como manda a UEFA procederán tamén o rutinario saúdo que manda o Fair Play. Aí está o equipo visitante nesta ocasión, o Celta, coa súa equipaxe habitual, procedendo a saudar deportivamente a todos e cada un dos xogadores do Aston Villa, que hoxe, cedéndolle o pantalón branco o equipo rival, luce o suplente na súa equipación, a camisola habitual, pero o pantalón que é branco hoxe será azul no caso dos viláns. Ao final en Birmingham, no Villa Park, temos algo máis de media entrada. Debemos rondar os 23-24 mil siareiros, bastante menos do que tiña previsto a organización, os membros do club inglés, que esperaban que, seguindo o ritmo normal de ventas que se registraban nas últimas horas, houvese preto de 32-33 mil. Alineacións por parte do Aston Villa. Vai estar baixo os paus Oaks, número 2 para Gary Charles, co 3 Wright, número 4 Southgate, número 5 Yogu, número 7 Taylor, número 9 Stan Collymore, número 11 Thompson, número 12 Joachim, número 15 Barry, e co número 17 Lee Hendry. No que atinxe o banquiño de John Gregory, estarán agardando unha oportunidade Draper, Grayson, Byfield, Basel, Jaffun e o porteiro suplente Adam Rachel co número 30. Salientar a baixa por lesión dun dos seus sombreiros do australiano, un das grandes estrelas, unha das grandes figuras deste equipo australiano, Mark Bosnich. No que atinxe o Celta, baixo os paus de Triel, número 2 para Mitchell, co 3 Verges, 4 Cáceres, 6 Masiño, 8 Carpin, 14 Lugo Pérez, 18 Juan Sánchez, 19 Jorovic, 20 Mostovoy e co número 23 Claude Makelele. No banquiño xunto a Víctor Fernández estará co número 5 Óscar Vales, co 7 Tomás, co número 10 Vlado Gudel, co número 11 Cadete, co número 13 Pinto, porteiro suplente, o 16 para Danegen e co número 22 Josema. O árbitro, o encargado de dirixir a contenda, será o belga Armand Ansion, que estará auxiliado nas bandas coa bandeirola amarela Combs e coa bandeirola vermella e amarela Paul. Isto vai comezar dun momento a outro. Xa vemos no círculo central a Pérez e a Mostovoy. Lembren 0-1 na ida para os británicos. Male o gol ata o momento de Joachim. O Celta obrigado a vencer se quere continuar na Copa da UEFA. Está agarrando colexiado escrupulosamente que se cumpra o horario establecido pola UEFA. En este preciso intre comeza o partido, move o Celta atrás por mediación de Masiño, balón para Carpin, deixa este para Michel Salgado. Sai o Celta pola victoria, non lle queda outro remedio. Un triunfo situaría cando menos os galegos na prórroga. De repetirse tamén o 0-1 da ida, outro resultado con victoria galega matemáticamente garantiría a súa presencia nos oitavos de final. Pelota atrás, despexou apereadamente o santa presión do Celta. Toca agora Fernando Cáceres e recolle a pelota a Masiño, e a primeira falta, esa que sinala a Armand Ansion, a falta clara prol do Celta, a falta cometida por Taylor, un dos centrocampistas que non actuou en Vigo por estar sancionado. Ollo con Mostovoy, que arranca con espacios. Está o disparo de Mostovoy, estaba na frontal, non lle saiu ninguén, e o primeiro lanzamento a porta do Celta, apenas 50 segundos, ese que intentou Alexander Mostovoy. Sai con forza o Celta e temos acción repetida. Rodeáballe 3 homes, ningún lle saía o paso, e deso tirou proveito Alexander Mostovoy. Veremos se o ruso volve hoxe a coaxear unha desas actuacións a que nos ten xa afeitos en partidos desta trascendencia. O salto de Taylor, tocou agora Masiño, faino logo Joachim, controla Collymore, conseguiu abrir ao final para Wright, acabou perdendo, e aí está o Celta no contragolpe por mediación de Masiño. Aguanta Masiño ante Taylor, abre buscando a Michel Salgado. Al final aí non chegou ningún xogador do Celta e acaba despexando Oaks. A pelota por la que salta Stan Collymore. Vai tocar agora Goran Jorovic saindo desde atrás, recupera Taylor. A pelota no contragolpe para os británicos. O lanzamento de Hendry, de Triel. O primeiro aviso tamén do Aston Villa.
que non se vai quedar atrás, agazapado e buscando algún que outro sustiño no contragolpe. Saen tamén os británicos con forza. O Celta xa amosou as súas cartas nos primeiros minutos. Vai outro pelotazo de Masiño buscando a Sánchez, este que deixa atrás para Michel Salgado, apóyase en Carpin. Vai presionar aí na parcela central xa o Aston Villa, presión sobre Carpin, casi un marcaxe individual. Tocou Michel para Masiño, aí chegou Pénez para tocar atrás e aguanta a xogada na súa parcela Jorovic. Jorovic para Makelele, primeiro balón que toca o zaireño nacionalizado francés, abriu para Verges, este que buscaba a prolongación pola mesma banda para Pénez, non puido chegar o búlgaro e será saque de banda pro Aston Villa. Apenas 3 minutos no Villa Park. Aí está Iogu, vai deixar que sexa Charles o lateral dereito, Gary Charles o que poña o esférico en movimento. Combina Gary Charles con Lee Hendry, a pelota sen control, recuperou no Celta, e está Carpi metendo para Sánchez, aguanta, combina ben con Masiño, a presión de Lee Hendry, a piques de perder, aguanta Mostovoy, non puido combinar con Masiño, e sae outra vez no contragolpe o equipo británico por mediación de Joachim. Aguanta Joachim, encara Jorovic o centro, remate e o gol. Acaba de marcar Collymore, pero o gol está invalidado por fora de xogo. Fora de xogo, indica o árbitro belga, Ancien Armand, de Stan Collymore, cando centrou o seu compañeiro Joachim. Aí está o servicio, a posición moi xustiña, e dá sensación de que apenas por centímetros pode existir de todos os xeitos a posición antirregulamentada que indicaba o colegiado. Ataca de novo Celta, aguanta aí Mostovoy, tocou para Sánchez, de novo Mostovoy, moi presionado, intervén Michel Salgado, indica o colegiado que hai falta. Ollo que se enganchaba aí Michel Salgado, rápidamente o colegiado que pon paz na acción entre Thompson e o futbolista galego das Neves. É unha das grandes atraccións aquí no Villa Park. Destacan sobre todo a dous homes do Celta, a Cadete, porque o coñecen da súa estadía no Celtic de Glasgow, no equipo escocés, e a Michel Salgado como claro exponente do fútbol emerxente español. Aguanta aí, houve falta clara, a falta do propio Thompson. Agora Mostovoy agarrou uno e impedirlle saído contragolpe. Reclamaba Mostovoy cartón para Thompson, pero o colegiado non lle vai ensinar. O deixa o Celta por mediación de Makelele, deixa este para Verges, pide un apoyo en contra atrás en Masiño. Aguanta Masiño, combinó con Carpin, este para Mostovoy, que está prácticamente como outro central. Abre Mostovoy para a posición de Verges, vai presionar Lee Hendry, a pelota que peta en Lee Hendry, será saque de banda para o Celta. Va a sacar o propio Verges, combinó con Sánchez, presionado por Eyogu, continúa Sánchez, abre, buscaba a Michel Salgado. Al final la pelota que chega a Michel, pode centrar, combina, ou tentaba cando menos facer a parede aí, pero o toque de primeira saiu moi forte, non puido chegar Michel Salgado e será saque de banda para o Aston Villa. Non funcionou aí a conexión entre Michel e Carpin. Estamos xa no minuto 5, continúa todo momento no Villa Park ese resultado de 0-0. Vai golpear de meta Oaks, o envío potente que vai buscar los saltos de Stan Collymore, con el Fernando Cáceres, tocou Collymore, corre Joachim, vantaxe para Verges, sacou Verges, tocou Taylor, a apertura de Lee Hendry para a subida de Gary Charles, o centro con moita vantaxe para Ditriel, sacou xa o porteiro do Celta para Michel Salgado. Un partido de ida e volta, toma e daca, aquí non hai descanso. Aguanta Michel, fronta el Taylor, apóyase en Carpin. Vaya a presionar Wright, continúa Carpin buscando a diagonal, combinando con Masiño. Atrás Masiño. Vuelve a empezar los Celta por mediación de Jorovic. Makelele. Ahí recibe Verges, pide entre líneas Sánchez, recibe Valenciano, inicia xa o desmarque Pénez, continúa Sánchez, va a buscar la frontal. Ahí encontra Mostovoy, aguanta Mostovoy, vamos a ver con qué nos sorprende. Non puido marchar de Taylor Mostovoy e acaba sacando o centrocampista do Aston Villa para Hendry, cae West ante Verges, manda a continuar o colegiado. Mostovoy con Verges, pelota ao centro, toque de primeiras, moi complicado que intentaba aí Lugo Pénez, reclamaban manos galegos e eso tamén é o que indica o colegiado. Man de Thompson, non está moi de acordo Alan Thompson. Aí vemos acción repetida e a man que é moi clara e mesmo podría ser tamén obxeto de cartón. Este foi hai un segundo o xogador que agarrou tamén a Mostovoy impedindo o contragolpe, pero nin antes nin tampouco agora
hubo amonestación, pero número 11 do Aston Villa. Está situando a Barreiro colegiado. Están Mostovoy, tamén está Pérez, Carpin, xunto a pelota. De media unha posición válida para Mostovoy, tamén para Pérez. Vimos ver ao final quen dos dous é o que golpea. Minuto 7, algún segundos. Aí vai Pérez, lanzamento de Pérez. Fora. Que magua, que lanzamento de Lugo Pérez, que se foi apenas por centímetros. E a segunda oportunidade para o Celta, a primeira de Mostovoy, esta para Lugo Pérez. Oaks prácticamente nin se movera. E o máximo goleador na Copa da UEFA, Pérez do Celta, 3 tantos. Sacou xa o porteiro do Aston Villa, tocou Masiño, golpea de primeiras Makelele, esvarou Sánchez, loita con Taylor, conseguiu abrir moi ben aí para Pérez, este que retrasa para Verges. Masiño, presionado por Joachim, metía Masiño, non pudo chegar a pelota a Makelele. Aí sai xa Lee Hendry pro Aston Villa, combinando con Thompson. Hai espacio para o contragolpe, abre na dereita Joachim. Aí vai recibir o pequeno dianteiro dos Villans, vai encarar, toca atrás para Gary Charles. Aguanta este buscando compañeiro, encontra retrasado a Taylor, aguanta Taylor, volve a abrir a dereita para Gary Charles, frontal Verges, o centro que peta no cordobés. A pelota no centro da área, tocou Joachim e acabou despexando Fernando Cáceres. Corría por esa pelota Sánchez con Mantase y Yogu, toca Southgate. Oaks antes que Sánchez. Ahí está Southgate, o capitán do Aston Villa. Móvese a Taylor para Lee Hendry, este que combina con Joachim, un xogador que ten moita mobilidade. O pelotazo de Gary Charles, meteu a testa a Jorovic, problemas para Masiño, combinou con Makelele e controla atrás Verges. Jorovic, ven recibir Masiño, busca un compañero Goran Jorovic, enfría un tanto el ritmo Celta porque o Aston Villa, este tipo de encontros aloucados son os que llevan. Non puede aí controlar Verges. O saque de banda será para o Aston Villa. Vai facer o efectivo Gary Charles, tocou Verges na loita con Joachim, o salto de Verges por 2 veces, pudo haber falta aí, non indicou nada colexiado, tocou mal Mostovoy, saca Southgate, abrindo ben con criterio para a posición de Wright. Vai a tapar Carpi, meteu de primeiras para Collymore, é realmente un taque, aguanta moi ben de costas, a pelota entre liñas, menos mal que aí apareceu no último intre Goran Jorovic, porque era unha, pero que moi boa posición para crear unha oportunidade perigosa. Hai que ter moito cuidado con esa xogadas, ese tipo de xogadas de Collymore, protexe moi ben e logo ten unha gran visión de xogo. Menos mal que aí Jorovic impediu o remate de Joaquín. O lanzamento de Stocurruncho, sacou Masiño, tocou agora Carpin e hai falta, indica o colegiado belga que houve falta de Southgate a Fernando Cáceres. Falta pro do Celta. Move xa o conxunto galego. Aí está, tocando na medular Masiño. Piso brasileiro, combina con Carpin. De Carpin, de primeras Mostovoy buscando a Pérez. Ya se abriu na dereita Sánchez. Aí vai recibir o valenciano, vai tapar Wright. Amaga Sánchez, deixa atrás. A pelota para Mitchell. Mitchell de Sánchez nesa banda, o centro de Mitchell atrás. Aí non hai ninguén do Celta, sacou Taylor. De primeira Southgate. E inicia xa Lee Hendry, un novo contragolpe do Aston Villa. Aguanta Lee Hendry, ven recibir Collymore. Pelota atrás para a posición de Gary Charles. Vai a tapar Makelele, combinou de primeiras de novo con Collymore. Gary Charles aguanta ante Makelele, meteu para Lee Hendry, este que buscaba Joachim. Sacou Jorovic e agora Faino Masiño. Mostovoy de primeras con Pérez, volve a carga o Celta. Aí está o ruso. Aguanta Mostovoy, fronte a él Barry, o centro. Sacou Yogu e vai controlar sen ningún tipo de problemas Michel Salgado. Insiste o Celta. Michel con Mostovoy, Mostovoy para Carpin. Perdón, para Masiño. Masiño que metía para o desmarque de Michel Salgado. Chega con moita vantaxe Southgate. E ante a presión de Michel acaba por ceder ese saque de banda. Está claro que o Celta ten que arriscar. E seguramente vexamos nesas posicións moitas veces durante este partido, se esto sigue así, a Michel Salgado. Vai sacar o galego das Neves de banda. Busca un compañero Michel, apoya en Mostovoy, este que protege ante Taylor.
Continúa Mostovoy, consigue eludir a Taylor, combina atrás, pelota para Karpin. Intentaba marchar de Thompson, la pelota dividida, impulso a su forza Masinho, pero ahí non concede a lei de avantatge o colegiado. Vai a advertir a Thompson. Pois non lle saca cartón a este xogador que leva 3 seguidas, un agarrón a Mostovoy, unha man na frontal da área. E agora esta, a verdade é que está poñendo o listón bastante baixo este colegiado belga. Xogo perigoso entre os tacos por diante. Alan Thompson, este tampouco chegou en Balaídos, estaba sancionado. E veremos que proveito tira o Celta desta falta. Vai ser Alexander Mostovoy o que golpee. Hai 5 xogadores do conxunto galego preparados para un posible remate. Aí vai Mostovoy, o centro do ruso, envío pasado. Será córner. Tocou o final Barry e será lanzamento desde o Currunche, o primeiro do partido que favorece o Celta. O saque de Mostovoy buscaba a entrada de Verges, pero con él estaba Barry, o central moi novo, apenas ten 17 ou 18 anos. Unha das grandes revelacións esta temporada do Aston Villa. Tocou xa Mostovoy, a xogada ensaiada, o centro do ruso, de novo moi pasado. Tocou como puido prácticamente Fernando Cáceres, estaba moi forzado. E é saque de meta para Aston Villa. Estamos xa no minuto 14. A Televisión de Galicia levando a todos os fogares este encontro de volta dos 16avos da final da Copa da UEFA que están a disputar o Celta e o conxunto de Birmingham. O Aston Villa na ida, lembren, 0-1 venceron os ingleses. Saltou Masinho, vai recoller aí Joachim, intenta marchar, meteu a perna Cáceres. O control con moita sangre fría de Jorovic. Salta agora Barry, toca atrás Stan Collymore e volve a organizar desde a súa parcela Wright para os Villans de Birmingham. Pelota atrás para Southgate e este co seu porteiro. O despese de Oaks foi directamente ao despese de Masinho. Masinho encontrouse aí con Makelele e había fora de xogo, pero a pelota claramente o que así era Makelele. É un fora de xogo posicional porque efectivamente podía existir fora de xogo aí de Sánchez, pero o esférico quedouse a medio camiño. Recolleu uno claramente Makelele. En fin, que a subido posición antirregulamentada e volvete la pelota o cadro de John Gregory. Aí vai recibir Gary Charles, metía para Joachim, protege Jorovic, acaba despechando o serbio, loitaba Sánchez con Eyogu, o pelotazo de Makelele, de nuevo Eyogu, salta Taylor, aguanta Lee Hendry, combinando con Gary Charles, este atrás para Eyogu, trata de tranquilizar a Aston Villa, Southgate, a piques de llegar Penef, Barry presionado por Karpin, combina con Taylor, apertura de Taylor para posición de Wright. Mete Wright para o desmarque de Lee Hendry. Toca agora Thompson. Será saque de banda para o Celta. Moveuse a Michel Salgado. Pelota atrás para Fernando Cáceres. Parece que vai o Aston Villa a presionar algo máis arriba. Con ella, cando menos nesta xogada. Tocou atrás Cáceres para Ditriel. Está agarrando este que se adianten os seus compañeiros para buscar un envío máis potente. O salto que intentaba Penef, aguanta Southgate, presiona Sánchez, a pelota que chega a Wright, meteu a perna Karpin, sacarán de banda os ingleses. Vai a ofrecer Wright, deu xa para Taylor, de novo Wright, outra vez combinando con Taylor. O medio centro do Aston Villa combinaba ou trataba de facelo con Eyogu, o pelotazo de Masinho, petou no propio Eyogu. Toca agora Jorovic para Cáceres. Cáceres que non se complica. Pelotazo que tocou Wright. Controlou aí Karpin. Trataba de combinar con Penef. Toca de novo agora o búlgaro para Makelele. Iniciaba o desmarque Sánchez, non o viu Makelele, combina con Penef, este atrás para incorporación de Verges, aguanta Verges, decídese de Henry, logo esbarou, tocou atrás para Masinho, este con Sánchez, pelota para Karpin, aguanta Karpin, Mostovoy, fronta el Wright, o disparo de Karpin, fora. Volve a avisar o Celta, esta vez foi Karpin, minuto 17, e o terceiro disparo con certa entidade, con certo perigo dos galegos.
a cargo de Valeri Karpin. E aí está o banquiño do Aston Villa con John Gregory, que home que ven máis á esquerda das súas pantallas, ese que sacou agora mesmo unha banda boca e pon a outra, con John Gregory, que acaba de renovar o seu contrato co Aston Villa. Marchan ben as cousas e renovou por 4 temporadas máis. Combinouse a Karpin con Masiño, para Penef, aguanta ante Barry, busca un compañero, continúa o búlgaro, presionado por Barry, carga Penef, deixa tirado a Barry, mete entre líneas para Mostovoy, abre para unha nova chegada de Michel Salgado. Aí está o centro de Michel, buscaba Karpin, era moi difícil, de novo Michel, entra na área, insiste Michel, disparo de Michel, fora. ¡Qué sensacional xogada de Michel Salgado! Que magua, estaba un tanto escorado este lanzamento, de todos os xeitos non se foi por moito. Entre as pernas de Wright de Southgate y excesivamente cruzado. Se cadra, non está aí Mostovoy e pode lanzar a primeira. Estorboulle un chisquiño aí o ruso e non podo disparar Michel cando mellor posición tiña. Sacou xa Oaks, vai recoller Verges, ábrese xa na esquerda Makelele, o pelotazo de Verges non puido controlar Penef, si que o fai Makelele, aguanta Makelele ante Hendry, pudo haber falta, aplicou a lei de avantaxe o colexiado belga, e aí está xa movendo desde atrás Goran Jorovic. Abre Jorovic para Verges, va a presionar Hendry, que combina con Makelele. Sánchez de primeras para Mostovoy, pelota atrás para Masiño, o cambio de orientación, golpeo en esta oportunidad de mal Masiño, e deixa Oaks que saia mansamente o Goiro por la línea de fondo. El saque de meta pro Aston Villa, o Celta que pouco a pouco vai se facendo co dominio do balón e tamén co patrimonio das oportunidades. Víctor Fernández, que tamén se ergue para corregir alguna posición. Sacou Oaks, tocou Taylor, recolleu Verges, a piques de perder ante Joachim. Masiño con Makelele, arranca Makelele, combina con Penef, abre para Mostovoy, inicio desmarque en outro lado Sánchez, aguanta Mostovoy, ten o apoio de Makelele, continúa Mostovoy, dobre en la izquierda Verges, aí recibe Cordobés, o centro de Verges desde seu Eyogu, salta Mostovoy, fixo máis Taylor, e aí recolle Joachim pro Aston Villa, continúa Joachim, foise de Verges, a pelota solta, aguanta Joachim buscando un compañeiro, por 2 veces xa non puido, pero nesta o colexiado indicou falta do lateral esquerdo do Celta. Un gran traballo ata o momento de Joachim, un futbolista que ten moita mobilidade e que está baixando continuamente para axudar en tarefas defensivas aos seus compañeiros. Barry con Wright, van a notar os preto de 600 diareiros galegos que están na bancada do Villa Park, berrando continuamente, animando con gritos de Celta. Xoga Masiño, muy presionado Masiño, pelota atrás para Cáceres, abriendo para Michel Salgado, hoise de Thompson, toca de nuevo atrás para Fernando Cáceres, Jorovic con Cáceres, hoy iniciar o argentino desde atrás a xogada dos galegos, mete Cáceres para Mostovoy, que encontra Michel para Sánchez, de nuevo con Mostovoy, aguanta bien Mostovoy, combina con Michel Salgado, busca un compañero, encontra atrás a Goran Jorovic, ahí está de nuevo presionando Joachim. Cáceres, pelotazo de Cáceres, buscaba ahí un desmarque de Sánchez, controló con algunos problemas de Yogu, compromete a Barry, corre ahí Karpin, ahí recibió también Wright, de nuevo atrás para Barry, insiste Karpin, o pelotazo de Barry, con ventaja para Michel Salgado. Mostovoy, o toque de Sánchez, aí chegou antes Taylor que Makelele. Thompson entregou a Penef, eso é de agradecer, aí está Penef, non puido con Lee Hendry, e volve unha vez máis a saído Aston Villa. Collymore tocou a pelota Mostovoy, o cano de Karpin, Mostovoy pisa Mostovoy agardando que cheguen efectivos, meteu ben para Penef, o lanzamento fora. Estaba un chisquiño retrasado Viña en carrera Penef, porque vai ser antes a recuperar. Encontróse aí con espacio de sobras válido para intentar o disparo. Sigue insistindo Celta, contabilizamos ya 5 disparos a portería
en apenas 22 minutos por 2 do Aston Villa. O salto de Collymore, fixo máis Jorovic, toca agora Taylor, controlou Joachim, ante Cáceres, conseguiu abrir moi ben para a chegada de Gary Charles, non puido este controlar, e logo vaya pelotazo que tirou aí Gary Charles, eso se cadra tamén pudo ser motivo de cartón. Moveu rápido Celta, aguanta Makelele, meteulle a perna Gary Charles, e será saque de banda para os galegos. Move con celeridade Mostovoy, pelota atrás para Masiño, este aínda máis atrás con Jorovic, ven recibir Karpin apoyándose en Masiño. Jorovic recibe Verges, mete Verges para Penef, a piques de perder, tocó muy bien para Mostovoy, este que abre para Karpin, deixa pasar, terá que correr Makelele con el Taylor, tirouse Taylor, recupera sin embargo Michel Salgado, atrás con Fernando Cáceres, Karpin, metiendo Karpin, o combinación entre Sánchez de Mostovoy, acabou sacando a Yogu, aí se conforta o central do Aston Villa, vaise de Karpin, caeu finalmente ante Michel, falta prol dos ingleses, agarraba Karpin, pero por lo que se ve non hai cartóns tampouco para os visitantes, nin para uns nin para outros. Móvese a Barry, pelota atrás para Southgate, Olga capitán do Villa para Collymore, este que trataba de combinar con Joachim, o pelotazo de Jorovic, salta agora con Collymore, acabou despexando de volea Michel, protexe cando menos tentaba o Juan Sánchez, que é bastante máis baixo que Barry, pero acabou por sacar esa falta. Jogándose a Masiño con Karpin, Masiño para Sánchez, este con Michel, de nuevo en esa banda con Sánchez, va a encarar de nuevo a Barry, busca un contra un Sánchez, no lo ve claro, toca atrás para Karpin, Karpin para Mostovoy, este que busca un desmarque, pide a Michel que se abra, Michel que está prácticamente estático, vuelve a insistir no centro con Masiño. Jorovic, Verges, pronto el Gary Charles, combina con Makelele, Makelele con Penef, busca de nuevo a Verges, non puido chegar, un poquinho forte demais, e a todo isto había fora de xogo do propio Rafa Verges. Moveuse a Aston Villa, piques de chegar ao minuto 25, continúa neste encontro de volta no Villa Park, 0-0. Con Collymore atrás para Wright, aguanta Wright, deixa de novo para Stan Collymore, o cambio de orientación da estrela do Aston Villa para Gary Charles, entra Charles, sacou Masiño, e aí está Makelele, imos ver se sai rápido Celta, se hai posibilidade de sorpresa. Makelele que busca a Penef, este que vuelve a retrasar de nuevo para Verges, Jorovic, por el momento Aston Villa que se está a rebregar rápido y muy bien. Masiño con Cáceres, aguanta Cáceres, aí vai a recibir Karpin, este que mete para Mostovoy, o control moi bo de Mostovoy, inicio o desmarque Michel, aguanta Mostovoy, combinou atrás con Masiño, o cambio de orientación de Masiño para a posición de Verges, aí ven tapar Joachim, aguanta Verges, tocou atrás para Goran Jorovic, Sánchez, arranca Sánchez, deixa para Makelele, Masiño, mete Masiño de nuevo para Sánchez, pide Penef, aí recibe Búlgaro, aguanta Penef, busca un compañeiro, deixou para Mostovoy, ten posibilidade de disparo, mete o disparo, gol! O gol do Celta, acaba de marcar Sánchez no minuto 26. O gol do Celta aos 26 minutos, e a ledicia dos 500, 600 dianeiros desbrazados que están aquí no Villa Park presenciando o choque. Que pase de Mostovoy, como arrancou Sánchez, que remate en carreira prácticamente sen ver a portería, que difícil, pero que certeiro o disparo de Juan Sánchez. Esto está igualado, señores, con este 0-1 eliminatoria en tábuas. Acaba Sánchez de invalidar o tanto de Joachim na ida. Este resultado, cando menos, lévanos a prórroga. A partir deste momento, en caso incluso de marcar o Aston Villa, se o Celta conseguise outro gol, se consegue gañar o partido
Ainda que marque o Vila, o Celta estará nos oitavos. Aí está xogando Taylor. Imos ver como reaccionan os homes de John Gregory. Wright mete coa testa para Collymore, aguanta combina de nuevo con Wright, ha subido lateral, combina con Lee Hendry, prepara el lanzamiento Lee Hendry, visión para Taylor, fora. Cuidado con que chega e ademais golpea, pero que moi ben. É un futbolista que se engade desde o centro do campo con moito perigo, ten moita potencia, unha zancada realmente considerable. E o primeiro aviso de Ian Taylor en apenas un minuto despois do tanto do Celta. Neste servicio de Mostovoy, algúns xogadores ingleses reclamaban fora de xogo, pero dá a sensación de que Sánchez está en posición correcta. Lembrábanos os siareiros ingleses antes do choque en ese estadio no Villa Park, en confrontacións con equipos españois, o Aston Villa sucedera unha derrota dos 6 enfrentamentos con conxuntos do noso país, e fora en apenas un par de temporadas co Deportivo. Pois ben, cando menos outro equipo galego de elite da primeira división leva o mesmo camiño. Non se complicou Verges, cedeu o saque de banda ante a presión de Joachim. Saque de banda pro do Aston Villa. Móvese atrás Thompson combinando con Iogu. Semella que agora se iban a presionar algo máis os ingleses. Sacou Cáceres, tocou Pérez, non puido controlar aí Sánchez. De novo Iogu para Ian Taylor. Presiona agora sí con máis forza o Aston Villa, buscando moi ben as bandas. Gary Charles quedou tendido no chan Joachim, se reincorporou, mete para Taylor, aguanta Taylor, e finalmente indica o colegiado que eso é penalti. Acaba de pitar penalti o colegiado belga Axian Armand. Os 29 minutos a protesta de Jorovic. Aí está o lance repetido. Pero bueno, o xeito é totalmente involuntario de golpear Llenaban a Masiño. Vaya penalti que indicou o árbitro belga, e está Masiño protestando, que prácticamente non se creo que acaba de indicar o árbitro. É preparado para o lanzamento Stan Collymore. Guitriel que trata de poñelo nervioso. Un Collymore que foi cuestionado no inicio desta temporada, pero que últimamente está mellorando as súas actuacións. Sabe Collymore, gol. Marcou Collymore, e tanto esta vez que sí que sube o marcador. Empata o Aston Villa no minuto 30. Pois apenas 4 que durou a ledicia o conxunto de Víctor Fernández. Esto que volve a empezar de novo, 1-1, pero lembren, a partir deste resultado, calquera que lle dé a vantaxe o Celta, calquera que lle dé triunfo o Celta, situaría os galegos na seguinte rolda. Imaginen un caso de 1-2 por valor dobre dos goles conseguidos en campo alleo, estarían os de Vigo na seguinte rolda. Aí está Fernando Cáceres, mete Cáceres, non pudo chegar Pérez, tocou Barry, fai agora Thompson, controlou Wright, pronto el Mostovoy, tocou a pelota no ruso, non chegou Karpin, e sí que o fai para tocar ao outro lado Thompson. Aí o que se incorpora Gary Charles con moito espacio, ven recibir Joachim, o centro moi pasado, corre Michel Salgado, tamén o fai Stan Collymore, protege Michel, o saque de banda é pro Celta. Vaya penalti que acaba de indicar o colegiado, e que gol de Stan Collymore. Tocou Barry, tamén o fixo Masiño, e hai falta. Non, había fora de xogo. Non, falta de Masiño, bueno, a falta parecía moi claro do xogador inglés. Por un momento creímos que asubiaba fora de xogo, pero ao final resolveu con esa falta a prol do Aston Villa. Protagonismo arbitral ata o momento no Villa Park. Acción Armand, así se chama este colegiado belga. Junto a pelota están Thompson e Lee Hendry. Hai 3-4 futbolistas do Aston Villa dentro da área de Guitriel para un posible remate. Vai ser finalmente Lee Hendry que golpea, o saque de Lee Hendry. Tocou Fernando Cáceres, que será saque de esquina. Foron arriba os do Aston Villa co tanto do Celta.
Y están a jugar en este centro de sus mejores minutos. Trataba de llegar a Yobu, pero anticipóse Cáceres. El primer lanzamiento desde Curruncho. Pero de Villa Park. Va a ser Alan Thompson, el encargado de lanzarlo. Ahí está el lanzamiento de Thompson, Ditriel. Y hay falta. Esta vez sí que apitó. Tarde, pero sí que apitó o belga. La falta, verdad, y que parecía muy clara. Prácticamente arrollaron al portero galego. Ahí está John Gregory, que continúa con cara de preocupación, berrando yo seus jugadores. Mostovoy. Mete Mostovoy, o balón que muy bo, pero ahí hay falta. Falta a Sánchez de Yobu. A falta do central do Aston Villa, Juan Sánchez, y esta vuelve a ser una boa oportunidade para que Mostovoy o Ben Pérez proben puntería. Ahí está caído do valenciano. A falta de Yobu. De nuevo junto a pelota Mostovoy, está también Pérez. Junto a él Scarpin y algo más retrasado Masiño. Antes fue Pérez. Veremos se vuelve a repetir lo búlgaro. O ahora Mostovoy. Ya se marchó Lugo Pérez. Ese Mella. Hay problemas na Barreira. Oye que hay problemas na Barreira. Llegaba ahí Masiño. Y había a Faciana de susto brasileiro. Como diciendo, estaba totalmente parado, no hacía nada. Va a ser finalmente Semella Mostovoy, encargado de lanzar. Llega viendo problemas ahí con Masiño. Ahí va Mostovoy, disparo. ¡Gol! ¡Gol do Celta, Mostovoy! Os 34 minutos. Marca Mostovoy. O Celta con este resultado están oitavos. A faciana do técnico do Aston Villa e Mostovoy, que lleváis delicado tanto os pretos de 600 ciareiros que están nunha bancada, os ciareiros do Celta. Vaya falta, abaixo, o campo está moi rápido, a pelota rasa, e non chegou Oaks. O Celta que se pon por diante con este tanto de Mostovoy. Neste momento a eliminatoria sen cor celeste. Soñaban los galegos antes de empezar con algún gol en los primeros minutos que pusieran nerviosos de Villa Park, pero seguramente con non tanto, porque cuando le vamos algo máis de media hora esta clasificación no peto. Imos ver, queda ainda moito partido, e aí está agora o colegiado sinalando falta de Sánchez. Vimos a verse tamén o colegiado se tranquiliza un pouquiño, porque en canto apretou o Aston Villa xa vimos o que pasou. O desplazamento é para Thompson, permiso este, chegou Carpin, sacou para Mostovoy, este con Pérez, o agarrón de Taylor, continúa Lugo Pérez, va a encarar o jugador do Aston Villa, insiste Pérez, aguanta, ha llegado algún compañero, ahí está Masiño, o brasileiro abriendo para Rafa Verges, está en el centro Sánchez, la pelota que busca a Sánchez, vaya pelotazo, eso era prácticamente un misil, no llegó Sánchez, que será córner. Ahí está o árbitro ayudante, o señor Paul, Juan Banderola indicando o lanzamiento de Curruncio. John Gregory que non está moi de acordo, pero Semella se debe tocar a algún futbolista do equipo inglés. En calquera caso, o segundo lanzamento do Celta desde a esquina. Imos ver se aproveita o conxunto de Víctor Fernández estes momentos de desconcerto no Villa Park para tomar algo máis de vantaxe. Aí vamos Mostovoy, o lanzamento cara ao primeiro pao. Exclusivo a defensa do Aston Villa, vai recuperar aí Carvin, combinando de nuevo con Mostovoy, encara este a Collymore, aguanta, metía para Pérez, con algunos problemas, controla Pérez, busca opción de disparo, abre, o toque de Verges atrás, Makelele, que golpeó co interior, pero muy mal, e acabou mandando esférico ás bancadas. Quixo colocar, eu creo, polo sexto técnico aí, Claude Makelele, pero foiselle un pouquiño no sello, no movimento, e xa viron todos vostedes onde acabou ese esférico. Taylor con Barry, este para Southgate, abre Southgate para la posición de Gary Charles, este que toca de nuevo atrás, pero capitando Aston Villa. Barry, venga Berto en la izquierda, a right, o pelotazo que busca Collymore, con el saltó Mitchell, que xa va a ser un golpe co cóbado, y eso tamén é o que indica o colegiado, a falta de Stan Collymore.
Agora sí que non hai tanta presa como ao principio, con tranquilidade vai golpear de porta Di Triel. Lugo Pénez que lle está a dicir onde quere esa pelota. O Aston Villa que está prácticamente na liña do centro do campo, coa defensa moi adiantada. O saque de Di Triel, saltou Sánchez, con el Southgate, vai recoller Makelele, ya se incorpora Verges, aguanta Makelele, Sánchez con Verges, pelota atrás para Goran Jorovic, este con Penev, protege Penev, insiste el búlgaro, acaba deixando para Goran Jorovic. O pelotazo de Jorovic, tocó Makelele, muy forzado por la presión de Taylor, mete a testa Joachim, ahí aparece de nuevo Taylor, arranca Taylor, menos mal que meteu a bota Maciño, aí sai Di Triel, que chapa ante a chegada de Joachim. Vai a optar Semella, Richard Di Triel, pelota Chan, de nuevo por un lanzamiento con potencia. Golpea o porteiro do Celta, o pelotazo que busca Pénez, con el salta Southgate, meteu a testa o internacional inglés, tocou agora a Lee Hendry, sae desde atrás Jorovic, o testarazo de Thompson, Barry para Wright, a prolongación en banda que busca Collymore, deixou pasar Michel Salgado, o saque favorece o Celta. Protestaban os llareiros ingleses, indicando que rozara Michel, pero non interpretou así o colexiado. Fernando Cáceres, apenas 6 minutos y algunos segundos para conclusión de esta primera mitad. Vence o Celta no Villa Park de Birmingham, 1-2. Marcou Sánchez en Mostovoy, pero Aston Villa está en Collymore de penalti. Toca Maciño con Carpin, de nuevo Maciño, abre para Michel. Eso que ten que facer o Celta, fútbol control, rasear. Aí está o seu punto forte. Michel de nuevo con Carpin, encara Wright, combina con Sánchez, de nuevo Carpin, a diagonal, o toque de Pénez, insiste Carpin, a pelota recitada, chega Mostovoy, busca opción de disparo, ¡fora! Impresionante Mostovoy, está en racha, está se vendo con confianza no disparo, ese non se lle foi por moito. Ante Taylor, foi secar a un lado, buscou Oco e non o dubidou. Corre por ese balón Sánchez, meteu o pé Barry, Wright, con Collymore, protege de costas, deixaba para Thompson, acabou despechando Cáceres, baixa o esférico ben Southgate, o desplazamento de Southgate, meteu a testa Maciño e vai controlar co peito Goran Jorovic, abrindo para Verges, presiona Joachim, Jorovic, Maciño, de novo con Goran Jorovic, fútbol control do conxunto de Víctor Fernández, aí está Goran Jorovic, abrindo para Verges, chegou Iogu, cae con forza central, con máis forza que Makelele, Lee Hendry, abre para Iogu, este que mete para Joachim, de novo pídelle Iogu, entretúvose Joachim, acabou sacando a defensa do Celta, Makelele con Verges, Maciño, aguanta Maciño, combina con Makelele, este para Verges, con el Taylor, tocou Lee Hendry, vai recuperar Carpin, presionado por Joachim, continúa Carpin, acabou entregándolle a Taylor, e facendo ya falta. Moveu xa Iogu, volve a sair desde atrás o Aston Villa, Wright con Collymore, mete a bota por entre as pernas de Collymore, Michel Salgado, saque de banda o conxunto que veste de granate o Aston Villa. Taylor para Wright, pelota atrás de Wright para Southgate, controló Copeito Taylor, pide ya en izquierda Wright, ahí recibe lateral, está junto a él, está en Collymore, aguanta Collymore, evitó, venga ahí a presión de Pénez, Barry con Iogu, este abre para posición de Gary Charles, presionado por Makelele, insiste Makelele, y ante presión, todo el Celta, acaba deixando atrás para Ous, estáse comenzando a poñer esto, moi ben pros intereses galegos, o público do Villa Park, comeza a poñerse nervioso e a subiar algunha que outra acción dos seus. Faltan apenas 3 minutos e 30 segundos para a conclusión desta primeira metade. 1-2 vence o Celta. Golpeou xa Di Triel, toca Sánchez, vai saltar aí Pénez con Barry, tocou o central do Aston Villa.
Tocó Carpin también para Michel Salgado. Este con Masiño. Mostovoy. Pisa atrás con Jorovic. Verges. Frontel. Joachim. Buscan la misma banda. Era muy complicada Makelele. Se iba a corte ahí Gary Charles. Mandó a pelota bancada. Vai ser lo propio de Rafael Verges. O capitán Oxe do Celta. O que puña o esférico movimiento. Ahí está Verges combinando con Mostovoy. Este que prolonga para Makelele. Aguanta Makelele, dice sentado Gary Charles, el centro de Makelele. Ahí recollelo Carpin, o disparo de Carpin. O centro de Makelele, buscaba a Sánchez, non pudo chegar este. E acabou esa xogada co lanzamento nunha posición un tanto forzada de Carpin. Non pudo alcanzarlo de envío, agora Stan Collymore. Sacará de novo de banda o Celta. Está dominando, está xogando fenomenalmente estes últimos minutos a primeira metade o conxunto de Víctor Fernández. Qué sensación de poderío está dar hasta un momento no Villa Park. Jorovic abrindo para Rafa Verges. Verges, un balón muy complicado para Pérez. Lo hizo ahí con Yogu, mete a bota Makelele. Pérez cae ante Yogu, aplica el avantaje colegiado. Ahí está Makelele con Sánchez. Ya baixaron moitos efectivos de Aston Villa. Pérez de nuevo con Sánchez. A piques de marcharse Sánchez. Despecheo Yogu, salta y Mostovoy. Makelele. Y de la izquierda Verges, ahí recibe Cordobés. Frontal Gary Charles, o centro con la derecha. Petó en Taylor. Recolle, sin embargo, Sánchez. Busca un compañero, combina atrás con Mostovoy. Proba, non, esta vez abre para Michel Salgado. O centro de Michel. Que magua. Levaba moita intención. Acabou sacando a defensa do Aston Villa. De nuevo Michel, encara aí a Wright. Insiste Michel, o centro será coa esquerda. Despexou sen problemas Taylor. E aí está saindo a contragolpe Thompson. Cross-Vilance de Birmingham. Stan Collymore, qué potencia, vai ser Collymore, de un, de dos, xa non puido con Jorovic, e hai falta, e vai haber máis cartón. Hai cartón para Verges, fora se de Masiño tamén de Verges, non puido con Jorovic, pero non aplicou a lei da vantaxe colexiado, se deu a falta de Verges, e a máis amosollo o primeiro cartón amarelo, este no minuto 44, pro capitán do Celta. Va a ser Semella Thompson o encargado de lanzar esta que puede ser una de las últimas acciones de esta primera metade. Están Thompson y Gary Charles. Va a ser finalmente Thompson, colga Thompson. Saltou Jorovic. Va indo agora Cáceres, a pelota para Southgate, abre para Wright, colga Wright, de Triel. Con vantaxe ante a presencia de Joachim. Impuso aí o seu 1,94 m, porteiro do Celta. Volve a guardalo guardameta francés que está adiante con seus compañeiros. Golpea xa Di Triel, tocou como puido Pérez. Vai agora Mostovoy. Jorovic con Verges. Masiño. Fronta el Lee Hendry, continúa Masiño, deixa atrás para Jorovic. Jorovic que busca a Sánchez, problemas no control, saiu desde atrás aí moi ben Taylor. Lee Hendry con Collymore, chega a intentar cortar Carpin, de novo Collymore con Lee Hendry, abriendo para Wright, prolonga Wright por esa banda, trataba de combinar con Joachim, saltó Jorovic, e deixa atrás agora Sánchez para Michel, dormiuse Michel, chegou Thompson, abre para Wright, ten apoio en corto de Hendry, estaba moi listo aí, moi atento Masiño, sacou Cáceres para Sánchez, estamos xa en tempo de compensación desta primeira metade. Mostovoy, un 3-5, mete Mostovoy, un bo balón para Pérez, non hai fora de xogo, ten apoio máis atrás de Makelele, o centro de Pérez, toca Barry, vai recoller aí Lee Hendry, e inicia xa o contragolpe o Aston Villa por mediación de Wright, abrindo para Collymore, atrás Collymore de novo con Wright, máis o centro a Barry, insiste o lateral esquerdo do conjunto inglés, o público que se desespera. Taylor, metiendo Taylor para Lee Hendry, abre Lee Hendry para la posición de Gary Charles, frontal Makelele, vuelve a presionar Makelele, Taylor, pasa ya 1 minuto y 10 segundos, lo tiempo estipulado para estos primeros 45, Southgate, con Wright, presiona Sánchez, acaba levando esa pelota, y también a falta de Barry, y vaya a haber cartón, o segundo, bueno, parece que se anima o colegiado belga, antes para Verges y ahora para Barry. Seguramente o seu compañero Thompson dixo antes bastante máis merecementos para ela
que en esa oportunidad de Barry. De John Gregory, o adestrador o coach de Aston Villa. Ahora veamos tras lo cuarto árbitro. Parece que tiene algún problema. Obvio Celta. Por mediación de Goran Jorovic. Pasan ya 2 minutos. Estamos en los 47. Masiño. Abre Masiño para Michel Salgado. Vaya a presionar Wright. Combinó con Sánchez. Este atrás. E agora neste preciso intre. Anciano Armán indica ao final desta primeira metade unha esperanzadora primeira metade o que chega ao Celta con vantaxe na eliminatoria 1-2. Goles de Sánchez e de Mostovoy pros galegos. Marcou Stan Collymore de penalti pros do Villa Park. 10 menos cuarto da noite, algúns minutillos máis de novo, señoras e señores, con todos vostedes desde o Villa Park de Birmingham, onde o Celta está a disputar este encontro de volta dos 16avos da final da Copa da UEFA, que polo momento registra victoria galega, 1-2 pros homes de Víctor Fernández. Tomou vantaxe o Celta por mediación de Juan Sánchez no minuto 26. Empatou Stan Collymore pro Aston Villa logo dun penalti moi discutible de Masiño nunha xogada con Ian Taylor. Aos 30 minutos empataba Collymore. E nos últimos intres da primeira metade, Alexander Mostovoy nun lanzamento de falta poñía este 1-2 momentáneo que lle dá vantaxe na eliminatoria ao Celta. Sería un total no global da eliminatoria de 2-2, pero como o Celta marcou 2 goles en campo allego e o Aston Villa serían os galegos polo cómputo doble 2 goles conseguidos a domicilio os que estarían na rolda dos oitavos. Un Celta que está a xogar unha primeira metade realmente fenomenal, raseando a pelota, tocando con calma, sen caer nas precipitacións. Únicamente nos 4 ou 5 minutos seguintes tras conseguir o primeiro tanto, Sánchez pasou por apuros. Aí foi cando empatou o Aston Villa e tamén cando chegaron mellor os homes de John Gregory, pero salvo neses 4 ou 5 minutos o Celta está a facer un partido realmente impresionante. A verdade é que está a facer tamén moito frío esta noite en Birmingham, pero a vos seguro que todos os aficionados galegos que se deron cita aquí nestes primeiros 45 minutos, a vos seguro que se esqueceron do tremendo frío. Debemos estar aproximadamente a 1 grau, como moito, 1 grau. Eso nunha cidade que está chea de canais de auga e hai unha grande humidade, un deses días de frío, pero dun frío que se mete nun corpo que acaba prácticamente por notalo e é realmente moi desagradable. Non me resisto neste tempo de descanso. Ainda non están os xogadores no terreo de xogo, están os operarios do Aston Villa tratando de restañar os posibles defectos que pueda tener o céspede. Están tamén os suplentes. Agora sai si xa o Celta. E dicía que non me resisto a comentarles unha anécdota sobre a impresión que teñen estes ingleses de nós. E é no referido, é unha anécdota referida ás medidas de seguridade que puderon ver tanto os membros do clube como os xogadores no partido de ida en Balaídos. Chamaronlle moito a atención esas medidas de seguridade, a todas luces para eles insuficientes. Chamoulle sobre todo, fíxense vostedes atención, que en Balaídos non houvese cans xunto aos homes da seguridade. En fin, que son cousas tamén do outro fútbol, son cousas que se ven en eliminatorias europeas como as que disputa o Celta este ano. Hai troco de saída, semella no conxunto de Birmingham. Aí está Draper, un centrocampista de Concepción que se actuou en Balaídos. Veremos por quen sae Draper. No Celta non atisbamos ningunha sustitución con respecto aos homes que actuaron nos primeiros 45 minutos. Aí sair tamén o trío arbitral, xa está no terreo de xogo o belga, triste protagonista pros galegos neste primeiro período, e isto vai comezar dun momento a outro. Ata este punto, no momento no que se inicia a segunda metade, o Celta están oitavos. Imos ver que o que nos depara o destino nestes segundos 45. Aí está Draper, a sustitución no Aston Villa, puxa a pelota en xogo xa o conxunto de John Gregory. Segundos 45 minutos, os minutos da verdade en Birmingham. A primeira pelota que metía Wright, cortou una Carping, atrás Sánchez para Michel, este ainda máis atrás para Cáceres. Sae con máis forza o Aston Villa, abre Mostovoy, non, continúa el mesmo, presionado por Taylor, agora sí que abre para a posición de Carping, este que aguanta, insiste Carping, busca un contra un con Barry, reclama obstrucción Valeri Carping, pero o colegiado belga indica saque de portería. Estamos no primeiro minuto, a verdade é que eso semellaba unha falta moi clara.
pero Ancien Armand, que así se llama o árbitro en cuestión, non ha decretou. Saca o Oaks, o salto e a falta de Michel Salgado a Stan Collymore. Aí con moita máis vontade, con moita máis ansia o conxunto de Gregory nesta segunda metade. Está tamén obrigado polo resultado. A falta que vai golpear o Aston Villa. Sacou xa Lee Hendry, sae Ditriel, meteu os puños, controla Mostovoy, abre para Makelele. Inicia carreira Makelele, perseguido por Lee Hendry. Aguanta Claude Makelele, busca un contra un, vaise de Hendry, vaya patada. Si es non é tarxeta, non sei o que vai a ser. Efectivamente, cartón. Hai cartón para Lee Hendry. No lanzo anterior, na disputa dese balón aéreo, quedou mancado Stan Collymore na loita co portero do Celta. E aí está, mentres tanto, no outro lado do campo, Makelele dialogando con Taylor. Ollo que hai enfrontamento entre os xogadores. Está aí por medio Pene. Pío cartón amarelo Lee Hendry. Os ingleses que tratan de enfervorizar os seus, de dotar a isto de outro ritmo, de que responda a bancada. E o Celta agora é o que lle convén enfriar o partido. O que está diante la eliminatoria é o conxunto galego. Mentres vemos aí a Ancien Armand tomando nota do cartón para Lee Hendry. Ese Lee Hendry, o futbolista amoestado. Ate o momento 3, Barry, Lee Hendry no Aston Villa, Rafa Verges no Celta. Vai ser Alexander Mostovoy o encargado de poñer de novo a pelota en movimento. Cáceres que lle di que lle manda él. Aí vai o ruso a subir hacia o colexiado. Saque de Mostovoy, que era o primeiro pao. O remate e o gol. Acaba de marcar Pene. O lanzamento de Mostovoy, o toque no primeiro pao. Non puido chapar o Oaks. E aí estaba Lugo Pene no minuto 48 para marcar o terceiro dos galegos. Aí está, xogada repetida, o saque de Mostovoy. Deiteu no primeiro Pau Sánchez. Ous que non atrapa. E Pérez que está máis listo e máis rápido que Iogo. O movimento de anticipación de Sánchez, efectivamente chega a peitear. E aí estaba Lugo Pérez, xusto no momento no que máis apretaba o Aston Villa. Marca o Celta un tanto deses denominados no mundo do fútbol psicolóxicos. Un 3. O Aston Villa tería xa que marcarlle os galegos dous tantos para conseguir o seu paso aos oitavos de final. Aí está de novo Pérez. Aguanta Pérez con este xa 4 goles na UEFA. Vaya caño que lle fixo aí a Taylor. Non puido ao final Mostovoy. Atrás Lee Hendry para Iogu. Taylor sacando para Barry, que tocaba para Draper. Pelota atrás de novo para Barry. Aguanta Barry, combinó con Draper. O cambio de orientación, buscando a entrada de Lee Hendry. Va a encarar a Rafa Verges. Continúa Hendry, mete a pelota para Joachim. Que dice atrás para Collymore. Agardou na moito e apareceu Fernando Cáceres. De novo Lee Hendry, insiste o Aston Villa. Colga Hendry, preparábase a volea Taylor. Acaba despexando Mostovoy. A pelota os dominios de Berry. Aguantou ben aí, estivo moi ben Berry ante Sánchez. Sacou para Trapper, elude a Mostovoy. A apertura de boa para a banda de novo de Lee Hendry. Aí carga o xogo Aston Villa. O centro que peta en Verges. De novo Lee Hendry. Asegura con Draper. Que colga. Balón con vantaxe para Fernando Cáceres. Imos ver se chega Verges. Sí que vai facer. Non lle presiona a ninguén. De todos os xeitos non se complica e despexa. Tocou Pérez. Ten problemas para Southgate. Presionaba Pérez. Pelota atrás. Con eso sí, moitos máis problemas para Oaks. Que non chega e é saque de esquina ante a desesperación da bancada do Villa Park. E o primeiro lanzamento desde o Curruncho nesta segunda metade pros galegos. O Aston Villa que trata de irse arriba, pero o Celta que en canto colla a pelota sabe como hai que xogarlles para facerlles dano. Están bastante imprecisos os homes de John Gregory esta noite e a súa defensa non está respondendo ao mesmo nivel que hai 15 días en Balaídos. Vai lanzar desde o Curruncho de novo o especialista Mostovoy, o saque pasado que busca a Carpin. Despexeu Berry, o lanzamento de Masiño. Tocou finalmente Wright.
Aguanta Joachim y hay falta. El cartón para Michel Salgado. Tan remiso que se me llama o colegiado belga para esnar cartóns na primeira metade, sobre todo ao principio do partido. E semella que desta volta, no inicio do segundo período, saiu con outro talante. Vai máis animado. Vai ser Berry o que poña o esférico de novo en movimento. Abre para a posición de Wright. Inicia a xogada na súa banda esquerda o Aston Villa. Colga Wright. Protege Collymore. Trataba de deixar estar Collymore. Acabou despexando Mitchell. Toca Mostovoy. Controlou Barry, pelota atrás para Wright. Insiste Wright con ese tipo de envíos. Nesta oportunidade non chegou Joachim. Sí que o fixo Draper. Continúa o centrocampista dos Villans. Abre finalmente para Iogu. Evitó a Penef. Continúa Iogu. Combina atrás con Southgate. Thompson. Abre Thompson. Máis esquerda cara a posición de Wright. Aí está con el Michel Salgado. Que ven Michel impoñendo aí o seu poderío. Combinó con Carpin. Este o centro buscaba Mostovoy. Interceptou Draper. Mostovoy que lle bota a bronca a Carpin. Asegura o pase, home, non forces tanto que lle di. Southgate ante Mostovoy con problemas. Aí vai o ruso. Aguanta Mostovoy, non o veo claro. Máis rápido se cadra Barry. Insiste Mostovoy. Vai se ven Mostovoy por... fora. Que pena. Que pena Mostovoy. Aí con espacio de sempre moi perigoso. Tiña compañeiros, estaba na dereita, creo que Sánchez o que estaba nesa posición, pero o ruso está con confianza e o seu lanzamento petou en Thompson e será finalmente saque de esquina. Vai ser de novo o propio Mostovoy que golpea desde o curruncho. Estamos no minuto 53, lembren, un 3 pro Celta no Villa Park. Golpea Mostovoy, o salto de Verges, tocou Iogu. Vai recoller Carpin, atrás con Masiño, este que mete para Sánchez. Asegura de nuevo con Carpin, pide de nuevo Sánchez, ahí controla dentro da área. Busca un contra un Sánchez. Insiste de nuevo atrás con Carpin, este que mete aro desmarque de Penef, aguanta ante Barry. O centro de Penef para Carpin, a piques de Chacar, sacó Iogu. Tocó Joachim con vantaje esa pelota para Michel Salgado. Presiona Collymore. Pelotazo atrás para Vitriel. Corre Collymore. Sacó con sustiño incluido Vitriel. O que agora Lugo Pérez ante Wright. Sacará de banda o Aston Villa. Anima así. Agora sí que parece que se decide a bancada do Villa Park. Animal os seus. Colga Wright de nuevo para Collymore. O toque de Stan Collymore. La pelota solta. Recolleu una Fernando Cáceres. El mismo inicio a contragolpe. Con qué velocidad de marcha hay Cáceres. Aguanta Fernando Cáceres. Puede haber falta de Draper. Continúa Cáceres. Combina con Pérez. Cae Pérez. Nesta área o colegiado non quere saber nada. Manda. Continúa o partido. Meteu a perna Jorovic. Verges con Makelele. Corre Joachim. Tocou Lee Hendry. Sacará de banda o Celta. Vai ser Rafa Verges o que mova xa para os galegos, combinando con Masiño. Ten que tranquilizar o partido Celta, combinar, tocar aí, impoñendo a súa calidade, deixando pasar os minutos, porque isto está, se xogan como saben prácticamente no peto. Atrás Sánchez con Michel Salgado. Masiño forzou moito, non chegou Sánchez, deixou pasar Wright. Sacará de banda o Aston Villa. Sacou xa Wright para Barry. Draper. En espacios aí Draper. Thompson. Tirouse Michel Salgado. Recolle Wright. Abrindo para Stan Collymore. Evitó venga aí a Carpin. Continúa Collymore. O cambio de orientación. Cara a posición de Lee Hendry. Con él saltou Verges. Vai agora Joachim. A pelota solta para Thompson. O pau. E Vitriel. A sorte tamén vale nesto de fútbol. Os 55 minutos, o disparo de Thompson, duro e abaixo, deixou aí moito espacio Goran Jorovic para que preparase o lanzamento. Menos mal pro Celta, que estivo aí afortunado Vitriel. Oye agora que estivo moi listo Sánchez, vai ser Sánchez. Buscaba Lugo Pérez, interceptou Southgate, será saque de esquina. O exceso de xenerosidade se cadra, privou aí o Celta de deixar isto prácticamente resolto. Estaba nunha boa posición aí Sánchez pro disparo.
apenas a 7 o 8 metros la posición de Oaks. Viña tamén é certo Pérez, pero tamén estaba por medio Southgate. E o terceiro lanzamento desde a esquina para o Celta nesta segunda metade. De novo Mostovoy, moi corto, acabou sacando Thompson. Aí está protegendo Stan Collymore, que mide 1,95 m e é realmente un tanque. Makelele abrindo para Verges, que maneira de forzar. Chegou antes Lee Hendry, toca atrás para Eyogu, e este ainda máis atrás pro seu porteiro. O desplazamento de Oaks, vai saltar Yochin, non chegou, si que oficio Jorovic, e acabou facendo aí Verges falta. Vermello. Bueno, increíble. Se o cartón amarelo era moi discutible, o vermello xa, bueno. Aí está o lance, o colegiado que o sanciona con cartón amarelo esa entrada a Taylor. E a observación o xesto de Verges, porque eu creo que nin sequera lle deu tempo a decirlle nada o colegiado. Motiva o cartón vermello directo e expulsión. Aí está John Gregory, o técnico do Aston Villa, tratando de tranquilizalo. E vaya man que lle acaba de botar este ancianas man, o colegiado belga, o conxunto inglés. Aí está o lance repetido, e que eso non é nin cartón amarelo, é unha falta normal. Vaise Verges, esto que se complica. Estamos no minuto 57 e a reacción inmediata de Víctor Fernández. Va a entrar Daneggen no partido. Terá que sacrificar, supoño, a adestrador do Celta un home de arriba. Vamos ver a Sánchez. Vaise Juan Sánchez, entra Daneggen, un central por un home de ataque. O cambio obrigado por las circunstancias. Y esto, que bueno, que igual nos vai sufrir nestes minutos que queda. O saque da falta, tocou precisamente Daneggen, saca Karpin. O ben encaminado, ben controlado que estaba. Aparece o árbitro igual que na primeira metade. Aguanta Berry, acaban entregando para Taylor. Este que mete, fixos un lío Collymore, non acaba de despexar Masiño. Ao final fixo Jorovic. Southgate vai presionar, pero que moito Aston Villa. Wright, colga Wright, salta Taylor, fixo máis Cáceres. Karpin, o cambio de orientación de Karpin, busca sorprender con Pene. Vimos ver se chega o búlgaro. Sí que oficio, pero con moi poucas posibilidades de controlar. Acabou por facer eso que viron. Move desde atrás xa Southgate pro Villa, combinando con Wright. Ronda el Karpin, este que abre máis para Thompson. Encara Michel Salgado, pica para Joachim, pudo haber falta aí do dianteiro, non indicou nada o colexiado, e acaba despexando desa maneira Ditriel, entregando directamente a poder do capitán do Aston Villa. Southgate que abre para Wright, este que colga unha outra vez con vantaxe Cáceres, mete a testa, aí vai chegar Masiño, impoñendo a súa xerarquía. O desplazamento de Masiño para Mostovoy, cae Mostovoy ante Taylor, e hai falta, e imos ver cartón. Non sei cando lles dicía eu que estaba moito máis animado este colexiado belga nesta segunda metade. Agora cartón para Taylor. Con tranquilidade subtúa a pelota Masiño. Agarda o brasileiro que ha subido o colexiado. Move xa en corto para Karpin. Este abre para Makelele. Va a encarar ahí a Eyogu. Continúa Makelele con Mostovoy. Vaya agarrón tan claro Makelele. Oaks. O lanzamento de Makelele, pero eu creo de todos os xeitos que aí puido existir penalti nun agarrón a Mostovoy. A veces nos ofrece a realización inglesa a repetición. Ese momento xa está... No, que é antes. O agarrón de Eyogu a Mostovoy antes. Nese momento xa o soltara, pero eu creo que o penalti era bastante claro. A todo isto sacou deste curruncho Mostovoy, non chegou Makelele, sae Draper, o contragolpe pros do Aston. Hable para Wright. Vai a tapar Karpin, combina o centro de novo con Draper. Este de novo con Wright. Aguanta Wright, busca a Joachim, este que prueba a súa velocidade con Michel Salgado. O centro de Joachim, pelota atrás, aparece Makelele.
manda pelota a córner. El primeiro lanzamento desde o Curruncho en esta segunda metade pro Aston Villa. Estamos no minuto 61, un 3 vence o Celta, que está a xogar un home menos por expulsión. Hai uns minutos de Rafa Verges, o saque e o remate de Taylor que se vai fora. Estaba prácticamente feito, xa cantaban o gol aquí no Villa Park. Aí está o lanzamento desde a esquina, tocou Collymore e colle un pouco xa pasado a Taylor. Tivo que golpear moi forzado coa esquerda e non puido precisar. O envío de Ditriel, busca a Penez, con él está Barry, apoyouse Barry, non indica nada colexiado, aparece desde atrás Southgate, abrindo para Wright, llegou antes Carpin, mete de Viqueira para Penez, despexa Barry, para Mitchell, no control, chega Thompson, combina con Draper, acelera o seu xogo Aston Villa, mete Draper para Collymore, con Thompson, de novo con Draper, pide na dereita Lee Hendry, o centro de Lee Hendry, toca co peito Cáceres e é córner. O público xa reclama todo, hasta pedían man aí de Fernando Cáceres. Prepárase pro lanzamento desde a esquina Thompson, suben os remates os centrais do Aston Villa e está o lanzamento de Thompson cara a punto de penalti. Ditriel non chegou, Ditriel controla Joachim, deixa atrás para Southgate, con el Fernando Cáceres, de novo saque de esquina. Son momentos de agobios, insiste o Aston Villa, que en este tipo de lances a balón parado está a crear moitos problemas. Desde outro Curruncho de Lee Hendry, toca atrás para Wright, colga Wright, toca, mete a testa Dan Eggen, aí teñe que impoñer a súa altura o central noruegués, Draper colga, non hai ningún xogador de Aston Villa, e chega sen problemas Ditriel para chapar esa pelota. Moveu xa o porteiro do Celta para Makelele, que mete para Penez, aguanta ante Southgate, falta do capitán do Aston Villa. Con tranquilidad de Mostovoy, tocou atrás para Masiño. O cambio de orientación de Masiño para Carpin. Que combina con Michel Salgado ante presión de Rice, de atrás para Danegen. O pelotazo de noruegués, poucas posibilidades para Penez, que a máis estaba en fora de xogo. Move xa o Aston Villa por mediación de Berry. Ven recibir Collymore. Busca, sin embargo, un envío logo con o cara a Joachim. Meteu a perna Cáceres, Mitchell con problemas ante Wright. Tocou Wright para Collymore. Non se entenderon aí. Tira proveito de todo elo Ditriel. O saque forte do porteiro do Celta cara a Penez. Tocou atrás para Mostovoy. Ten o Celta que tratar de controlar algo máis a pelota, de non perderla tan rápido. Aí está Alexander Mostovoy precisamente nese traballo, gañando algúns segundiños. Mete Mostovoy para Penez, non pudo chegar logo Penez. Pelota para Oaks con Barry. Ya está aberto na banda esquerda Wright o centro con Draper. Vai sair o paso Carpin, deixa para Thompson, o cambio de orientación para a subida o ataque de Yogu. Ten un buen disparo, o lanzamento de Yogu desviado. E Yogu que volve xa a súa posición. E o adestrador John Gregory do Aston Villa, que vai realizar a segunda sustitución. Vai ser un central Barry e entra con número 22 no seu lugar Basel. E o primeiro troco desta segunda metade no Aston Villa. No descanso, lembren, entrou Draper no lugar de Gary Charles, do lateral dereito, e Basel, que é un hombre de ataque, mentres que Berry, o home que foi sustituído, era un central. É un troco claramente ofensivo. Restan a todo isto 25 minutos. Vence o Celta no Villa Park por 1-3. Marcaron Sánchez, Mostovoy e Penez. Para os ingleses, de penalti Stan Collymore. Aí está precisamente Basel na súa primeira intervención, perdeu ante Makelele. Loita Makelele con Lee Hendry, a pelota que non sae, tira proveito Mostovoy, que estivo aí moito máis listo que Taylor. O final o coiro golpeou en Yogu, sacará de banda o conxunto galego. Vai ser Makelele o Celta prácticamente
que está situado no terreo de xogo con 3 centrais. Na dereita como lateral Michel Salgado, situado prácticamente también como lateral izquierdo Claude Makelele. Cae Pérez, hay falta de Thompson. Y eso va a dar un poquinho de respiro Celta, porque está chuchando en moito o conxunto de Gregory. Ahí está Masiño combinando con Mostovoy, pide en la izquierda Makelele. Aguanta Mostovoy, mete para Pérez, se go Southgate e indica o colegiado. Hubo falta de Lugo Pérez. Move o capitán do Aston Villa con Wright. Para Thompson. Abre Thompson, cara a posición de Collymore, busca un contra un con Michel Salgado, centro con izquierda de Collymore, Ditriel, ante la presencia de Basel. Hoy sí que va a haber que sufrir en estos minutos que restan. Sacó Xao guardameta celeste, meteu a perna Wright, va a ir recoller Taylor apoyándose en Draper, abre Draper. Aguanta Lee Henry, mete un balón entre líneas para Basel, que aguanta, combina atrás con Draper, para Wright, abre Wright más a la izquierda, ahí aparece Stan Collymore, busca un contra un con Michel Salgado, insiste Collymore, carga Carping, al 8-2-2, cae Carping, falta do futbolista do Aston Villa. Va a ser Fernando Cáceres o encargado de volver a poner de nuevo o esférico en movimiento. Golpea Cáceres buscando a Mostovoy, con él está Iogu, moito máis alto, toca Taylor, baixando para Draper, o pelotazo de Draper, busca na banda Lee Henry, encara a Makelele. Ahí se ven Lee Henry de Masiño, mete o centro para Taylor, abre máis Taylor, chega Michel, amagou ante Wright, deixou una pasar, saque de banda. Eso debe ser pro Celta. Si belga xa famoso non di o contrario. Sacou xa Michel Salgado con Danegen, entrou cos tacos por diante e xogo perigoso moi claro de Joachim. O público que protesta está tratando de animar os seus e tamén de meterlle máis presión ao colexiado, pero a falta se me llama bastante clara nese lance entre o dianteiro do Aston Villa e o central noruegués do Celta. Cando a todo isto vais a producir unha nova sustitución, un novo troco no Celta. O que se vai marchar é Carping e no seu lugar vai entrar Tomás. Aí está Carping, que se retira do partido. Lembren que estes días foi dúbida, sufriu un proceso gripal que lle impediu estar incluso convocado en Santander no partido de Liga do sábado. Apurou a súa recuperación para estar hoxe no Villa Park. Vaise Carping cando se cumple o minuto 24 desta segunda metade, e no seu lugar entra outro centrocampista, Tomás. Máis oxígeno pro centro do campo, que falta lle vai facer o Celta. Puso xa de novo esférico movimento Ditriel, busca Pérez, chega con moita vantaxe aí Southgate, aguanta Thompson, tira un sombreiro a Masiño, pero eso que lle sai, vaya xogada de Thompson aí, acaba deixando para Draper, acelera Draper, abre para Lee Henry, ten diante dela Tomás, mete para Collymore, algo trompicado Collymore, deixa de novo para Lee Henry, presionado por Makelele, o centro que acaba despexando Fernando Cáceres, vai no recoller Iogu, frontal Mostovoy, mete para Collymore, boa parede con Lee Henry, o centro atrás, non chegou Basel, sí que oficio Michel Salgado, tocou Southgate, volve a insistir o Aston Villa, Draper con Thompson, abrindo para incorporación de Wright, máis a esquerda con Joachim, o centro de Joachim, outra vez Fernando Cáceres, toca agora Lugo Pérez, pero é simplemente para entregarlle a Southgate. Todo Celta pechado na súa parcela, todo Aston Villa en campo vigués, a excepción do porteiro de Oaks. O envío de Wright, outra vez estaba aí Fernando Cáceres, terá que correr o lateral esquerdo do Aston. Colga de novo Wright, non, buscaban esa mesma banda Joachim, pelota moi forte, chega con vantaxe Michel Salgado, aguanta e saque de portería para o Celta.
Bueno, o de este árbitro belga é de risa. Está fora do campo, que non pedía nada Michel Salgado. John Gregory, que a todo isto aproveita para reorganizar as súas posicións tras a entrada no terreo de xogo de Draper e tamén de Basel. Sacou Didriel, tocou Southgate, recolle Wright con el Pénez, leva esa pelota a Lubo Pénez, vai encarar aí a Southgate, insiste Lubo Pénez, deixa no outro lado para Mostovoy, vai buscar un contra un, veremos Mostovoy con Yogu, insiste Mostovoy, tocou coa punta da biqueira Yogu e é saque de esquina para o Celta. A ver se consegue o cadro de Víctor Fernández sair en alguna que outra oportunidade o contragolpe, demostrar que aínda ten condicións para crear perigo e non deixar que se crezcan, que vayan arriba todos os homes do Aston Villa. O saque de Mostovoy para Pénez, tocou Draper, con él está Lubo Pénez, aguanta Draper, carga Pénez, sacou Draper, vai recoller Collymore, este que chegou atrás para Southgate e este que abre a súa vez para Wright e volve a organizar o lateral esquerdo por Aston Villa. Thompson, o cambio de orientación, buscando a Stan Collymore, agora na banda de Tomás, o autopase de Collymore ao centro, Didriel que se xoga o físico, toca Masiño, non chegou Mostovoy, sí que o fixo Draper, recolle de novo Wright, volve a carga o Aston Villa. Thompson, Olga Thompson, aí aparece unha vez máis Cáceres, Mostovoy, vai encarar a Draper, aguanta Mostovoy, combina con Tomás, presiona Stan Collymore tímidamente, saca Tomás, cara a Pénez, e hai falta e cartón. Cuidado cos xestos, que xa vimos o que lle pasou a Verges. Outro cartón realmente increíble, o que acaba de ensinar este belga, Ancien Armand, agora a Lubo Pénez. Golpea xa Southgate, a pelota cara a posición de Yogu, toca Taylor, despexou Masiño, vai recoller o capitán do Aston Villa. Southgate o centro para Draper, o cambio de orientación, buscaba a Collymore, chega Tomás, o pelotazo de Tomás, vai no recoller Makelele, o cambio de ritmo de Makelele, parecía falta clara de Draper por dúas veces, non me indica nada este belga, e aí está sacando Draper xa para Lee Hendry. Thompson, esbarou Mitchell, vaise Thompson, o centro chut, unha vez máis Fernando Cáceres. Vaya partidazo nesta segunda metade do hispano-argentino. A loita agora entre Wright e Mostovoy. Sen palabras, Mostovoy xa ven que non está nada de acordo. Taylor con Yogu, aí recibe Stan Collymore, xa lle sai o paso Tomás, forza Collymore a xogada, o centro coa esquerda, sacou unha vez máis Cáceres, Taylor con Yogu e este atrás para Southgate, xoga Southgate de novo con Yogu, ten espacios aí o central, mete Yogu, chega antes Tomás que Lee Hendry, agarrou Lee Hendry, continúa Tomás, chega con forza Basel, insiste Tomás para Masiño, despexa Goran Jorovic e aí vai correr unha vez máis Lubo Pénez con Southgate, toca Southgate, desvara e aí aparece Wright. Taylor abrindo de novo para incorporación de Wright, pide de novo Taylor, esvarou, estaba sen embargo atento Thompson, deixando Thompson para Yogu, ten aínda máis aberto a dereita Collymore, recibe Collymore, busca un contra un con Tomás, insiste por esa banda Stan Collymore, forza moito, toca Tomás, Jorovic, e despexa Makelele, e de novo outro capítulo imposible para Pénez, e Yogu aguanta ante Pénez, deixa atrás para Southgate. Taylor con Thompson, fronta el Masiño, centra, non chegou Stan Collymore, e sí que o fai Tomás. Protestaba tímidamente Collymore, reclamando mano control de Tomás, non indicou o colexiado, e moveu xa Pénez para Makelele. Masiño, indica Víctor Fernández desde o banquiño que toquen, intentaba Mostovoy con Mitchell, agora Mostovoy que sí que o consegue, corta sen embargo Wright, ese envío de Fernando Cáceres, a pelota para Stan Collymore, este que xoga con Draper, vai encarar aí a Makelele, pica Draper,
Corre Lee Hendry con el Jorovic. Pisa con calcaño Hendry. Saca pelota limpiamente Goran Jorovic. Tomás. Recorta bien Tomás a Joaquín. Deixa para Massinho. Massinho con Makelele. Mitchell Salgado. Massinho. Este o que ten que facer o Celta. Aí está de novo Mitchell. Atrás Mitchell con Massinho. Presiona Draper. Mostovoy. Aguanta ante Wright. Conviene atrás de nuevo con Massinho. Desplazó claramente con sus brazos Draper a Massinho. E a falta é moi clara a prol do Celta. E vai haber unha nova sustitución. Un novo troco no partido. Vamos a ver quién se retira ahora. Quién o que se va. Pues va a entrar no terreno de xogo Cadete. Va a sustituir a Lugo Pérez. Va a tratar Víctor Fernández con entrada de Cadete de dotar a esa parte de arriba, a su dianteira, de algo máis de folgos para correr esos balóns casi imposibles que están a mandar desde atrás. Un intento de sacudirse a presión os zagueiros do Celta. Aí está precisamente Cadete, que un dos xogadores máis coñecidos, como lles dicía ao principio da retransmisión deste Celta en Inglaterra. Lembrano da súa estadía no Celtic de Glasgow e desa trayectoria impresionante con 47 goles en 48 partidos. Collymore, un Cadete que por cierto se va a actuar aquí en competición europea con Celtic contra Aston Villa. Trataba de meter aí Collymore para Joachim. Unha vez máis moi segura polo centro a zaga do Celta. E é Tomás o que inicia o contragolpe. O pelotazo de Tomás, busca Cadete. Cadete que deixa moi ben para a chegada de Mostovoy. Mostovoy de novo con Cadete. Pedía de novo Mostovoy, non o ve claro Cadete. Aguanta o portugués, acaba por tirar. A pelota que peta en Iogu. E vai a recoller Makelele. Habilita Makelele a Tomás. Fronta el Thompson. Aguanta Tomás. A patada de Thompson. Indica que toca a pelota. E o colegiado belga tamén indica que continúa o partido. Basel tocando para Draper. Ahí está de nuevo insistindo Aston Villa. Collymore va a encarar a Mitchell Salgado. Busca diagonal, está en Collymore. O disparo de Triel. Bueno, pues quedónos ahí a dúbida de saber si eso era un disparo realmente, esa cousa con tan pouca forza, ou era un centro, un envío que non comprenderon os seus compañeros. En calquera caso se sacou de Triel. Toca Cadete, saltando máis que Wright. Llega Iogu. Faltan apenas 12 minutos para a conclusión do partido. Vence por 1-3 o Celta. Con este resultado, nin que decir ten que o conxunto galego estaría no sorteo para os oitavos de final. Joachim tocando atrás para Taylor. E Iogu. Abre Iogu para a posición de Lee Hendry. Xa o paso Tomás. Continúa Lee Hendry. Mete co exterior. Saca Makelele. Mostovoy. Tranquiliza o xogo ruso. A pelota para Cadete. Con vantaxe Southgate. Non corre Cadete. Veremos que pasa. Southgate. Atrás para Oaks. E este que saca con moita tranquilidade para Wright. Thompson. Draper. Abre Draper para Lee Hendry. Fronta él sempre Tomás. Atrás de novo Lee Hendry con Thompson. Wright. Olga Wright, cara a posición de Basel. Salta Goran Jorovic. A pelota solta y es saque de meta. Reclamaban incluso penalti os ingleses nesa acción de Lee Hendry. Ahí está Makelele dialogando con seus compañeros. Víctor Fernández, o que se lleve que non está a pasar ben. Un partido que estaba claramente controlado por los galegos. Y hay que ver de qué xeito complicou o colegiado coa expulsión de Rafael Verges. Salta Cadete, que se está imponiendo en ese tipo de balóns a Southgate, algo que non conseguirá hasta o momento Lugo Pérez. Ahí está de nuevo Southgate con Thompson. Tengo apoyo no centro de Taylor. Continúa Thompson. O cambio de orientación é defectuoso. Recuperou pro Celta Mostovoy. Busca un apoyo a Mostovoy. Ya se está replegando rápido Aston Villa. Deixa para Massinho. Este para incorporación de Mitchell Salgado. Va a tapar Wright. Aguanta Mitchell. Atrás de nuevo con Massinho. Deixa pasar Massinho. Mostovoy. Y de Makelele. Inicio desmarque. Logo parou, pero Mostovoy o caso el que non se percatou. Iogu con Draper.
Mete Draper a dereita para Stan Collymore. Mete a perna tamén Tomás. Vai se ven Tomás, Delic Henry. Ten espacios aí Tomás. Aí sai a tapar Collymore. Acaba por deixar atrás Tomás para Makelele. Este ainda máis atrás para Goran Jorovic. E a súa vez retrasa para Dithriel. Había fora de xogo, indicou o árbitro axudante. Moveu xa o Aston Villa, que xoga por mediación de Wright, un dos homes que capitaliza a maioría do caudal ofensivo deste equipo. O seu lateral esquerdo, Taylor, abrindo para Yogu. Olga Yogu, o centro despexou no Fernando Cáceres. De novo Yogu, volve a insistir, esta vez cara Basel, chega con vantaxe aí Tomás, eludiu moi ben a Basel, está moi seguro nese lateral esquerdo Tomás. O pelotazo do Berciano, busca a Cadete, chega con moita vantaxe Wright. O tempo que sigue pasando, restan xa 8 minutos o Aston Villa para marcar 2 goles. Taylor. Abre Taylor para Lee Hendry, este con Draper. Yogu con algúns problemas, non pode con Tomás. O resete para Draper, este que mete Basel, intenta revolverse, hai moita xente, o disparo ora, o lanzamento foi de Wright, pero non encontrou portería. Está tratando, insistindo unha e outra vez o Aston Villa de entrar polo centro, e aí Danegen, Jorovic e Fernando Cáceres están realizando un traballo realmente fenomenal. E outra vía de chegada que semella ser a súa banda dereita está perfectamente tapada por Tomás. O terceiro troco de John Gregory, último, entra no terreno de xogo con número 16 Grayson, marchouse Thompson. Veremos onde se sitúa Grayson e que o que pode aportar. Aí está xa Grayson tocando ese primeiro balón. Vai se situar nunha especie de dobre pivote no centro do terreno de xogo xunto a Draper. Combinou ou tentaba cando menos con Baxel, pero xa recuperou o Celta. Masiño con Mostovoy. Mete Mostovoy para Cadete, aguanta con criterio portugués, agardando a chegada de máis compañeiros. Masiño, abre Masiño para a posición de Tomás, ten máis adiantado nesa banda Makelele, combina o centro sen embargo con Cadete, aguanta ante Southgate, deixa para Makelele, de novo Cadete, non hai fora de xogo, atrás Cadete, tocou Southgate, a pelota rexeitada, protexe Taylor ante Makelele, moito máis corpulento Taylor, acaboulle facendo falta Claude Makelele. Faltan apenas 7 minutos 6 no Villa Park. Comeza a escoitarse a Rianceira. E iso que fai moito frío e apenas son 600, pero vaya partidazo que fixo na primeira metade o Celta en calidade e xogo, e vaya esforzo que está facendo defensivamente nesta segunda. O cambio de orientación para Stan Collymore, encara Michel Salgado, busca a diagonal, tocou Mostovoy, e esa falta é unha cousa que se inventa claramente o belga, porque Mostovoy levou limpamente o esférico. É mellor que non proteste Mostovoy, porque ainda vai ir pro vestiarios. O do belga este é realmente increíble. A verdade é que en España queixámonos dos colexiados, pero en Bélxica moi ben tampouco deben andar cando mandan a este señor a arbitrar un partido desta entidade. Vai ser Stan Collymore o encargado do lanzamento. Ollo que lle pode golpear de xeito directo, ten unha potencia realmente tremenda. Aí vai Collymore, dispara a pelota que petou en Mostovoy, toca agora atrás Southgate, o lanzamento que recitou nun propio xogador do Aston Villa, e saque de portería, petou en Joachim. El saque de meta para Dithriel, e aí está Stan Collymore, o protagonista dese lanzamento. E dos últimos comentarios en canto a fichajes aquí no Villa Park, rumores que si John Gregory acaba por cumplir os seus desexos e ficha o futbolista que quere do Coventry, un futbolista que xoga na mesma posición que Stan Collymore, o que se marcharía ou podría marchar, abandonar este clube a próxima temporada, ese número 9, a súa grande estrela, o fichase Stan Collymore máis caro da súa historia. Pero si entra finalmente Dion do Coventry, Dion Dublin, podría Stan Collymore cambiar de aires a vindeira temporada.
había agora fora de xogo de Mostovoy. A desesperada xa o cadro inglés, mentres os afeccionados galegos cambian agora de canción e cantan aquilo de campións, campións. Baxel aguanta ante Jorovic, trataba de meter o centro, llega sin embargo desde outro lado Wright, será pelota pro conxunto galego. Estamos xa nos últimos 5 minutos. Un 3 vence o Celta. Lembren goles de Sánchez, de Mostovoy e de Lugo Pérez. Pros Villans de Birmingham marcou de penalti Stan Collymore. Con este resultado o Celta está nos oitavos de final. Na ida 0-1 los ingleses embalaídos. Gol de Joachim. Sacou Dithriel, salta y Michel Salgado con Grayson, toca Wright de nuevo para Grayson. Busca un compañero Grayson, mete entre líneas, ahí aparece unha vez máis Fernando Cáceres. Aguanta Masiño presionado por Grayson, busca un compañero brasileiro que ven Masiño habilitando para a entrada de Michel Salgado. Aí está Michel, ten moito espacio galego, vai a tapar Baxel, insiste Michel, vai se vende Baxel, roba coa esquerda, que malo. Que cadra aí precipitouse Michel Salgado, estaba moi ben situado no outro lado Tomás. Pega duro desde esa posición e un lanzamento bastante habitual en él, ese recorte coa dereita e lanzamento coa esquerda. E desta volta o seu disparo pode ser moi desviado. Tocou Danegen, Jorovic que non se complica. O Recadete rouba a carteira aí a Taylor. Tocou finalmente Taylor, Draper presionado por Makelele, deixa para Lee Hendry, non sai a pelota, continúa na presión Makelele, insiste Lee Hendry, combina con Baxel, vaise de Masiño, abre de nuevo para Lee Hendry, fronta el Tomás, o centro con la izquierda de Lee Hendry, controla Joachim Dithriel, ahí queda hizo, vaya parada de Dithriel, a ese lanzamiento precioso a reviravolta de Joachim. Los 43 minutos de esta segunda mitad, Dithriel acaba de enfriar notablemente los ánimos no Villa Park, con lanzamiento desde la esquina, despeja Mostovoy, y con esta intervención do porteiro do Celta se había alguna esperanza, eu creo que se hace desvaneceu. Ahí está Oaks a desesperada, saltou Eyogu, tamén o fai Goran Jorovic, controla Tomás, tira aí un sombreiro a Lee Hendry, toca de nuevo Tomás, sacará de banda o Aston Villa. Vai no facer Draper, con velocidade para Southgate, colga xa desesperada Southgate, rexeitou Mostovoy, de novo Draper, Southgate atrás, pelota para Taylor, con Wright, balón de novo frontal de Wright, aí salta Goran Jorovic, bueno agora Danegen, a pelota solta, Dithriel, unha vez máis, aí estaba Richard Dithriel para tallar o lanzamento de Grayson. Está apurando as súas últimas accións o Aston Villa e aí estánse atopando co gardameta do Celta. Golpeou xa Dithriel, controla Cadete, con problemas Cadete, elude a Taylor, intenta meter para Mostovoy, saca Southgate, combina con Grayson, a piques de entrar xa en tempo de compensación, reclaman o tempo ahora os aficionados galegos. Draper mete para Joachim, revolveuse, deixa para Grayson, que habilita para a chegada de Wright, abre máis esquerda Wright, aí está Stan Collymore, vai xogar a un contra un con Michel Salgado, aguanta Michel, o centro coa dereita, mete a perna Danegen, chega Michel Salgado e será pelota desde o Curruncho para o Aston Villa. Vai engadir 4 minutos, eso é o que amosa na súa tabliña o cuarto árbitro. 4 minutos máis pro Aston Villa, a pelota que se pasea, chega a dominios de Southgate, con bastantes minutos, Olga de novo capitán do Aston Villa, saca agora Jorovic para Mostovoy, e Mostovoy que busca oxígeno na carreira de Cadete, aí está Cadete con Draper, continúa Cadete, mete o brazo Draper, o lanzamento de Cadete, recitan Draper, e é saque de esquina, que ven aí Cadete, a veteranía que é un grado. Neste lanzamento de esquina vai aproveitar o Celta para sacar algúns que outros segundiños, con moita parsimonia, vai cara ao Curruncho Mostovoy, aí está xa o xesto, a cara de resignación de Oaks, do porteiro do Aston Villa. No Curruncho tratan de perder segundos Mostovoy e Makelele, o que pasa que dese xeito é fácil perder a pelota, sacou Grayson, aí chega Jorovic, atrás Yogu para
Draper y este con Oaks. Pelotazo de Oaks, salta Baxel, Fisio Mais, Goran Jorovic. Peito Tomás, abriendo, trataba para Makelele, interceptó Lee Hendry, mete Prolonga para la mesa banda, para carrera de Joachim, encara a Fernando Cáceres, sensacional Cáceres, pudo haber falta, no miticó nada colegiado, Baxel, aguanta Baxel, deixa de nuevo para Joachim, frontal Tomás, recibe Baxel, busca un contra un con Makelele, Baxel que se va y llegó Masiño, pide calma, no control de Goran Jorovic, ahí estaba una vez más Masiño, sacó Jorovic, Oca Southgate ante Mostovoy, a entrada con tacos por diante, a entrada dura de Draper, cartón amarelo, pro número 8 do Aston Villa, é unha entrada forte, involuntaria, pero o xogo perigoso de Draper foi moi claro, e Mostovoy, que tamén é un xogador veterano, aproveita a situación para seguir rabuñándolle. Segundos o cronómetro, pasan xa máis de un minuto, pasa máis xa de un minuto, así pois aproximadamente 3 para a conclusión do partido. Tomás, o que move para o Celta, Olga Tomás, cara a posición de cadete, saltou Taylor, chega Makelele, con forza Makelele, estamos no minuto 91, Makelele con cadete, que magua, non saiu, pero aí aparece Mitchell, o disparo con rabia de Mitchell Salgado, mandou a pelota o segundo anfiteatro do Villa Park. De pronto que a devolveron, move xa Wright, para Grayson, o público galego que reclama ahora, mete Grayson para Collymore, controla Baxel, busca de nuevo un contra uno ahora con Cáceres, o disparo de Baxel, receita Danegen, Makelele con Masiño para Cadete, este con Makelele, e aí vai tratar de tranquilizar a xogada Alexander Mostovoy, pídelle Tomás, deixa para Makelele, de nuevo con Mostovoy, aí está Tomás. Temo de apoyo, un corto de Masiño, cambio de orientación para la llegada de Mitchell Salgado, oye que estazo, busca porta Mitchell, o disparo de Mitchell, esa pelota solta, y ahí está Southgate, sacando para la posición de Joachim, tocó Cáceres, Masiño, a pelota solta, llega Danegen con Masiño, leva esa tarascada de Grayson, habilita para Mostovoy con Cadete, y este que estaba en fuera de juego. A piques de entrar nos minutos xa 48, que non se despiste o Aston Villa, que ainda sai daqui con 4. Golpe Oaks, salta Fernando Cáceres, toca agora Masiño ante Draper, reclamaba falta o xogador británico, mandou continuar o colexiado. Mitchell Salgado con Mostovoy, vaya partidazo do ruso, mete Mostovoy para Cadete, que unha vez máis estaba en fora de xogo. Desespérase Cadete, indicando al árbitro ayudante que él arrancaba desde atrás, que no había posición antirregulamentada, y ahí está Víctor Fernández indicando a sus compañeros que esto está ya finiquitado. Aguanta Danegen y es falta de Yogu, que se situó ya en estos últimos minutos como diantero centro a desesperada o central de Aston Villa. Segunda indicación do seu adestrador, formando dúo atacante con Stan Collymore, están algo máis abertos as bandas Joachim Baxel, no momento no que finaliza o partido no Villa Park, venceu o Celta, un partido histórico e un día histórico este de hoxe nos seus 75 anos pro clube vigués. Xa máis rebasar a segunda rolda dunha competición europea tiño realmente difícil tras o partido de ida, tras los 0-1 dos homes de Gregory embalaídos con aquel gol no minuto 15 de Joachim, pero vaya partidazo, vaya encontro do Celta na volta no Villa Park. 1-3 adiantou os galegos Sánchez no minuto 26, empatou dun penalti realmente increíble sinalado por este colegiado belga. Empataba Stan Collymore no minuto 30, pero ainda antes do descanso Mostovoy dáballe vantaxe aos vigueses nun lanzamento preciso de falta. Na segunda metade saiu con moita forza o Aston Villa e aí encontrouse coa resposta nunha xogada a balón parado de Lugo Pénez, e con ese 1-3 logo tocou sufrir. O partido estaba moi ben controlado, pero o colegiado belga, que volvía a tirar do silbato, expulsaba a Pénez con cartón vermello directo,
e aí sí que se complicaban as cousas. Un home máis apretou de moito o Aston Villa, a zaga do Celta estivo soberbia, unhas veces os centrais, outras os centrocampistas, e aí ao final Richard Di Triel danlle a clasificación pros oitavos. O público galego que está de pé cantando, festexando cos seus este día histórico, esta victoria no Villa Park, mentres os que se retiran con facianas de resignación son os xogadores do Aston Villa que non agardaban isto. Aí está Tito, o masajista, home que levan máis anos dos que viaxaron a Birmingham dentro do seno do Celta, e Masiño que se abraza tamén con Álvaro González, que lles contábamos que o único desta expedición que estivo hai 27 anos cando o Celta xogaba nas illas fronte ao Aberdeen, e aquela non puido pasar, perderan por 2-0 os homes galegos en Escocia. Esta vez a historia foi distinta, o Celta nun sensacional encontro acabou por impoñerse por 1-3. Aí están os afeccionados galegos, os máis de 500 que se desplazaron en avión e incluso en automóvil estes últimos días ata Birmingham. Fai realmente unha noite fría, pero quen se lembra do frío con un partido tan emocionante e cunha victoria como esta. Prácticamente o Villa Park está xa baleiro, marcharon os siareiros ingleses moi decepcionados. A verdade é que eles pensaban que isto ia ser doado, e a vos seguro que se marcharon tamén tremendamente sorprendidos co resultado do partido e coa imaxe do espectacular triunfo do Celta hoxe no Villa